O Partido Popular, como forza máis votada, liderará o goberno local a partir do vindeiro 15 de maio. Aínda así falta por determinar como será ese futuro executivo, se ben reedita o pacto con Oia ou ben goberna en minoría, despois da oferta que lle realizaron dende o Partido Socialista. Aínda así, os populares, de cara a conseguir unha maior estabilidade dese futuro goberno, están máis por acadar un acordo con Oia e formar así un goberno de coalición, como veu funcionando estes últimos 3 anos dende a moción de censura. Nos entendemos que logo da xestión realizada ao longo destes 3 últimos anos e tamén de cara a buscar unha estabilidade ao longo dos vindeiros 4 anos para concluir determinados proxectos e determinadas propostas nas que xa están en avanzado estado de tramitación e outras novas que se puderan plantexar, pois que é conveniente buscar unha situación de estabilidade. Ese goberno de coalición, o único partido que está disposto a ofrecelo é o Noia. Por tanto, nos imos a seguir mantendo encontros con esta formación ao longo dos vindeiros días. Hoxe mesmo está programada unha nova reunión, unha nova xuntanza, o mesmo a partir dos primeiros días da semana vindeira. Se dende aí se chega a algún acordo ou hai unha proposta razoable que permita continuar ese goberno de coalición, pois optaríamos por esa línea. Se non é posible e non hai un entendemento, pois lóxicamente exploraríamos outras vías ou incluso se analizaría a posibilidade de formar un goberno en minoría e empezar a funcionar así. As negociacións mantidas polos populares co Partido Socialista e co Bloque Nacionalista Galego, chegando mesmo a propoñerlle a posibilidade de ter responsabilidades no novo goberno, non caeron demasiado ben no Noia, que volverá a pôr as súas condicións para chegar ao acordo.